Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, benvidos. Empezamos unha nova edición de Falemos e lle damos a boa noite e a benvida a Julio García Comesaña, ex conselleiro de Sanidade e viceportavoz do Grupo Popular no Parlamento de Galicia. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boas noites, moi ben. Bueno, ahora que eu lle decía antes que todavía ten ese perfil de conselleiro, porque leva solo 9 meses como viceportavoz, logo falaremos moito de sanidade tamén e dentro dos orzamentos, pero como está vivindo un home como vostede, digamos que a situación política que está producindo en Madrid? Porque esta semaniña das de AUPA, Bueno, levamos unhas cuantas semanas, ¿no? A mí o que me preocupa é esa polarización, non? Que parece que todos temos que ser dun bloque de outro, incluídos algúns medios de comunicación. Creo que, bueno, as cousas están pasando en Madrid non teñen... A min, que empecé a seguir a política hai moito tempo, non? De moi novo, pois a verdade é que non podo entender que hubiera pasado tanto na política nacional como na unha política internacional, que hubiera pasado con cousas parecidas a estas hai 10, 15, 20 ou 30 anos, non? A verdade é que é sorprendente as cousas que pasan e sobre todo chama a atención a escasa repercusión que ten, non? Eu creo como se todos nos acostumbráramos a un nivel de intervención, un nivel de polarización tan alto que como estuviéramos inmunizados, non? Eu estou realmente preocupado pois, por cuestións como levamos tempo escoitando, non? Esa intervención do fiscal xeral do Estado de xeito claramente político, ou esa relación entre a muller do presidente do goberno e os seus negocios privados, non? Que no peor da situación ainda vemos na India pois presumindo e volvendo outra vez a ir á universidade e coas empresas de innovación da India, non? Bueno, é como se non fóramos aprendendo, ou por suposto todo o que ten que ver co caso Ábalos, co caso Coldo, con xa non sei que nombre poñerlle, é realmente sorprendente, non? Parece que a veces todo o que pode suceder non é que suceda, senón que é peor todavía, non? Claro, pero aparte o caso do fiscal xeral do Estado é un contrasentido, non? Porque o que ten que vixiar precisamente Bueno, eu creo que, a ver, hai casos moi parecidos como o propio CIS, non? O sea, chegar a controlar os resortes do Estado, non? A Fiscalía Xeral, o Centro de Investigacións Sociolóxicas, outras moitas, a Televisión Española, utilizalos co único fin de perpetuarse no poder. Este é o resumo, igual que se utiliza o Parlamento nese mesmo sentido, non? Con ese goberno tan raro, non? Con alianzas tan críticas como que teñas no mesmo grupo de votación, pois un partido é o seu contrario, non? O PNV Bildu ou Esquerra Junts, pois todos xuntos con un único objetivo que Pedro Sánchez siga sendo o presidente do goberno. Bueno, pois como digo, hai elementos do Estado que esa intervención vai se producindo pouco a pouco, e os resultados vemos aquí. No caso do fiscal xeral do Estado é claramente o uso dunha ferramenta do Estado con intereses políticos. Se dixo cando apareceu ese famoso correo, algúns sectores non veían maior importancia, seguro que non fora él, seguro que acceder a intereses de personas a conta de correo. Bueno, pois ao final o tempo vai pasando e se confirma o que moitos sospeitábamos, que é un uso partidista dunha institución pois que deberá ser tan respetuosa como a Fiscalía Xeral, non? E que ao final, según algúns, todo o mundo minte, non? O sea, non se sabe onde está a verdade, non se dan explicacións e se descalifica o adversario, o contrario. Bueno, eu decía que antes había un nivel de tolerancia na sociedade, ¿no? En todo o sentido máis amplio, no Parlamento, nos medios de comunicación, na sociedade, ¿no? Creo que ese nivel de tolerancia, por distintos motivos, está pues, altísimo, entonces pode case pasar calquera cousa que toparemos alguén que justifica eso, ¿no? Pois se o fiscal xeral do Estado utiliza un documento privado dun ciudadano ou a ministra de Facenda, porque hai que recordar que a primeira que falou desto foi a ministra de Facenda. María Jesús Montero. María Jesús Montero, se utiliza isto, escoitamos que hai xente que dice, bueno, pero importante é desmentir un bulo. Non. Son unha mentira. Non se pode facer calquera cousa para calquera cousa, non? Hai cuestións que non se poden... Pois sí, como si eu decía, si Tezanos se lle ocurre facer unha enquisa para ver como afecta o caso Coldo ao Partido Socialista e dice que incluso gana 5 puntos, bueno, pues, o vemos con normalidade. Eu creo que estamos, con un nivel de tolerancia e de reactividade, non? Que é un pouco, creo que é unha cuestión que temos que... Isto como cando deixa de facer exercicio, está na casa e entonces cada vez lle costa máis facer algo, non? Pois eu creo que estamos nesa situación, estamos como nun sofá e nos costa reaccionar, non? Eu creo que, bueno, terá que pasar algo para que nos levantemos do sofá e digamos, hasta aquí chegamos, non? A mí realmente me sorprende ese nivel de tolerancia que temos tan alto. Pero hasta nunha desgracia como é a Dana, de Valencia,
hai un choque ideolóxico-político, de intereses políticos. Sí, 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 bueno, é todo... A ver, eu, nese caso, sentíame bastante... E estamos poñendo mortos encima da mesa. Sí, eu dicía que me sentía bastante identificado co que estaba pasando coa Dana, polo que pasou coa pandemia, co COVID, non? Claro. Foi exactamente o mesmo exemplo. Un goberno que non fai o que ten que facer, que deixa que un vaya adiante, a ver, vai ti a ver que pasa, e si te sale ben, gracias a min, e se te sale mal, estou aquí para decir que o fixeche mal, non? O modelo da famosa cogobernanza que decía o señor Sánchez na pandemia, que non hai moito tempo, é o modelo que utilizou aí. Seguramente na Dana, pues, bueno, primeiro, para min, máximo respeto a todas as víctimas, claro. E sobre todo ao que deixou, non? Porque eu costa me imaginar o que ten que ser aquelo ahora mismo. Un mes despois... É o que queda, é o que queda. Eu creo que e hai xente que todavía ten, digamos que a lama na casa. Sí, sí, sí. Bueno, os negocios na Albufera, o sea, 2000 e pico negocios. Efectivamente, os coches, en fin, todo. Eso creo que a magnitude da catástrofe é tal que dá igual o que hubiéramos feito mellor ou peor nese momento. Creo que non se pode ter... Eu me refería a que se utilización política de unha desgracia, porque podemos admitir que hai un accidente, logo xa buscaremos quen tuvo máis responsabilidade, pero logo que hai un accidente habrá que salvar a situación. Totalmente. Mira, eu falaba co conselleiro de Sanidade de Valencia, falei en varias ocasións, e nos primeiros días me decía que estaban saqueando as farmacias, e falábamos de que era unha cuestión casi de orden público en aquel momento. Eu dicía, terá que intervir a policía, o exército, e a lo menos dar unha cousa que básica que é seguridade, que bueno, moitas cousas me sorprenderon, pero cando veías a unha persona co seu negocio arrasado pola agua e facendo garda pola noite para que non lle robaran o pouco que lle quedaba. Eso tuvo que ser tremendo. E iso non é unha cuestión de se a mensaxe chegou antes ou despois, que tamén non sei se hubiera cambiado moito, pero sí que esa actuación, ese sentirse solos, hai sitios onde 15 días despois non pasara nadie por ali todavía, non? Entón eu creo que eso habría que ter sumado, e non eso de se necesitades algo, pedídemo, non? Eu creo que foi un exercicio, bueno, de total irresponsabilidade, insisto, como nos pasou coa pandemia, que é exactamente o mesmo patrón, non? Na pandemia non lle saliu ben ao presidente do goberno, creo, francamente creo que non lle saliu ben, e volveu a repetilo. Para máis, bueno, aínda pretendía salir deste proceso con unha ministra elevada a comisaria europea e salir de rositas. Bueno, afortunadamente iso non foi así, pero aínda queda moito, eso todo queda moitísimo traballo por facer en Valencia, moitísimo. En fin, e se vemos a Galicia, como está a política en Galicia, señor Comesaña? Bueno, en Galicia veño ahora mesmo de unha sesión da Comisión de Investigación, dos contratos públicos do Sergas, e o que vexo é un bloque totalmente entregado de novo ao señor Pedro Sánchez. Algún día nos explicará o bloque que lle debe a Pedro Sánchez para ter que facer este papelón, non? Porque igual que cando surdiu o tema do informe de Facenda, non? Da parella de Isabel Díaz Ayuso, cando apareceu toda a problemática de Begoña Gómez, pois aquí Pedro Sánchez tocou arrebato e tocou buscar o que fora, pois neste caso no pasado de Núñez Feijóo. A Comisión de Investigación ten o obxectivo, o encargo do Partido Socialista, neste caso o Bloque, de que demostre que Feijóo era un mal xestor. Claro, se lles ocurre ir á pandemia, donde foi claramente un exemplo de boa xestión e a máis se puso frente, facendo comparacións, por exemplo, co tema da Dana, a presencia de Feijóo en todos os aspectos da pandemia foi exemplar. Os resultados da pandemia en Galicia foron exemplares tamén, os mellores de todo o Estado. E claro, aí hai pouco que rascar. Ou falar do Álvaro Cunqueiro, un hospital que tomada a decisión fraga de construílo no ano 2005 e que pasan 4 anos de bipartito e o que hai é un campo de berzas sin nada máis. Bueno, pois eso, cando Feijóo chega e o ve, pois fai o hospital que hoxe todos coñecemos, non? Tamén os veciños da comarca de Ribadumia e arredores que tamén teñen que ir a veces ali e poden comprobalo de primeira man, non? Entón, bueno, o encargo que ten o Bloque é demostrar que Alberto Núñez Feijóo é un mal xestor, e a cambio, pois non sabemos moi ben que lle dá o Partido Socialista ao Bloque, pois probablemente seguir prestándolle votos como nas eleccións anteriores autonómicas, e bueno, pois ese é o panorama, non? Un Bloque totalmente entregado a Pedro Sánchez, un Partido Socialista pois realmente con unha representación moi baixa, 9 diputados, e sobre todo, bueno, o que ten esta legislatura en Galicia é un Grupo Popular moi forte, con 40 diputados, que afortunadamente
pode tomar decisións como aprobar un presuposto en tempo e forma como estamos estes días traballando nel, tomando decisións nos ámbitos que realmente lle importan a xente, en vivenda, en sanidade, en educación, bueno, facendo que os galegos e as galegas teñan todas as ferramentas, non, para nun contexto complicado como foi este dos últimos anos coa inflación, por exemplo, pues, poder tomar medidas fiscales, por exemplo, para que a xente pagara menos impostos e poder, bueno, pues, dedicalo a invertir ou axudas en moitos ámbitos. Eso é o positivo desta etapa, non, que temos un Partido Popular forte, un goberno estable e que traballa. Pero que tamén hai crispación no Parlamento e entre as forzas políticas, non? Bueno, a ver, eu o que digo, hai un papel do bloque traballando estrictamente para Sánchez, unha inacción do Partido Socialista deixando que o bloque ocupe ese posto e lle preste a súa representatividade e, como digo, por outra banda, hai un Partido Popular forte que non se deixa afectar por esa situación e que traballa como os galegos nos encargaron o pasado 18 de febreiro. Aí enteraríamos cales son un pouquiño as prioridades do Partido Popular e do Goberno da Xunta de Galicia, non só as levadas a cabo neste ano, sino tamén un pouco as que se plasman nos orzamentos que xa están aprobados e que entrarán en vigor o 1 de xaneiro. Imos por capítulos, se lle parece, ou cales serían un pouquiño os tres pilares que se montan, nos que se basa na sanidade, na vivenda e... Bueno, eu creo que en xeral no ámbito social, non? Creo que estes presupostos que son récords, claro, a oposición sempre dice, bueno, que sempre decides que son récords, bueno, pero hubo un ano que foron a menos, que foi no ano 9, non? Cada ano fais un esforzo máis grande por xestionar ben e dende logo este ano temos que xestionar casi 15.000 millóns de euros, non? Que efectivamente é unha cifra récord. Deses casi 15.000 millóns de euros, a porcentaxe máis alta dedícase ao gasto social. Moitísima proporción dese presuposto vai ser dedicado á sanidade, á educación e á política social, non? E este ano co engadido da vivenda. Non este ano, sino hai un objetivo de legislatura. Creo que a vivenda todos temos claro que é un problema, especialmente para xente máis nova e especialmente en algunhas partes de Galicia, non? E hai un compromiso de que as 4.000 vivendas de protección pública que temos en Galicia se dupliquen e pasen a ser 8.000. Por lo tanto, hai que construir 4.000 vivendas nesta legislatura. Xa se está a facer, hai neste momento 1.600 vivendas de protección pública en construcción e o objetivo é facer hasta as 4.000 novas, casi 3.500 vivendas máis. Estás traballando intensamente, xa se constituiu unha axencia para a vivenda pública. Estás traballando intensamente, como digo, tanto en Vigo como nas grandes cidades. Digo Vigo porque onde falábamos no caso de Navia, que están a construirse 700 vivendas de protección, tanto protección pública como protección autonómica, bueno, para entre todos traballar nese ámbito como é o da vivenda, non? Con cuestións tamén que afectan a fomentar que aquelas persoas que teñan vivendas sin vacías, sin valeiras, sin uso, fomentar que expoñan no mercado de alquiler, como digo, traballando na construción de vivenda nova, favorecendo a rehabilitación, recuperando esos esqueletos, poñendo axudas encima da mesa para que se poidan adicar ao menos o 50% a vivenda pública. En definitiva, moitas medidas para conseguir, sobre todo que a xente máis nova non tope na vivenda un problema como ahora realmente é un problema que ocorre en Galicia e ocorre, por desgracia, en todo o Estado, eu diría que en toda a Unión Europea, non? Creo que do ano 22 que hai unha normativa da Xunta de dar máis garantía ás vivendas públicas desde que pasan de 30 a 50 anos, non? Sí, bueno, hai incluso... Porque eso é importante tamén, non? Na lei de medidas incluyese unha disposición que establece o carácter permanente das vivendas de protección oficial, aquilo de que ao pasar un tempo xa non se poidan vender en mercado libre, sino que manteñen ese carácter público. Que non entra a pillería, non? Efectivamente, esa medida está posta na lei de medidas que aprobaremos, se todo vai ben, en un par de semanas establecerás ese novo criterio. En definitiva, moitas medidas, decía eu antes, xente que ten unha vivenda e necesita mellor unha pequena reforma para facelo, bueno, hai ata 9.000 euros de axudas que se van poder conquerir para poñer en marcha esas medidas, esas vivendas, ou, por exemplo, ata un desconto de 500 euros no IRPF por cada vivenda que se poña no mercado, eso sí, sempre que o precio dese alquiler non supere os 700 euros, é dicir, non é para vivendas de luxo, como se suxeriu, sino que é para vivendas, bueno, ordinarias, digamos, que podamos ter nos nosos entornos e que ahora mesmo estén vacías. É certo que en Galicia, ainda que a oposición se encarga de decirlo o contrario, outro día tuvemos na Comisión Primeira a Comparecencia do Fiscal Superior de Galicia e nos daba o dato de que en Galicia cada día hai 2 ocupacións con violencia.
Isto seguramente, entre outros, é un dos motivos para que a xente lle coste máis poñer a súa vivenda en aluguer. Entón temos que traballar primeiro contra esa ocupación ilegal e tamén dando seguridade xurídica e económica a que a xente poida poñer esas vivendas en alquiler. E que eu creo que é un freno dos importantes. É importante. Seguramente non hai un único motivo, igual que nos decimos que as vivendas de uso turístico non son a causa fundamental da situación do alquiler, en algún sitio pode axudar, pero non é o motivo fundamental, é un conxunto de cousas, non? Pero fundamentalmente o alto número de vivendas vacías que temos na nosa comunidade autónoma. Entón hai que promover medidas para que esas vivendas non estén vacías, estén a disposición. E que o dereito sea do propietario, non do ocupa, non? Ou do inquilino en las condicións normales. Tamén, evidentemente, como digo, hai moitos factores e tamén hai que evitar a especulación e evitar o abuso, non? Pero supoño que hai un punto intermedio en esa liña na que van os presupostos. Logo decía que no ámbito da sanidade, bueno, pois é seguir consolidando a que creo que é a mellor sanidade que tuvemos nunca, é unha das mellores sanidades que hai no Estado español, non? O demostran os números de lista de espera, que evidentemente nos gustaría que foran menores, pero Galicia ten a día de hoxe a cuarta menor dato de espera media cirúrxica, non? Solamente por detrás de Madrid, de País Vasco ou de Navarra nestes momentos, non? Co cal, bueno, creo que aí se está facendo un esforzo grande, levanos facéndose, para que os pacientes que teñen que operarse se operen, sobre todo nas patoloxías críticas. Eu destacaría que no ámbito das prioridades 1, os procesos oncolóxicos, Galicia está nunha media de 20 días de demora media. Este é un número moi bo, que hai que seguir mellorando, por suposto, pero que nos coloca moi lonxe, por exemplo, dos 120 días de media que hai en todo o Estado español. Galicia está no rango dos 60, 65 días, 70 en algún caso, pero que digo, na media do Estado está en 120, non? Entón, bueno, creo que hai que seguir investindo, sobre todo en vacinas. Galicia ten o programa de vacinación máis completo do mundo, isto podemos decir con total seguridade e convencimento. Hai que seguir mellorando o programa de vacinación, por suposto. Todo o tema de diagnósticos precoces, os cribados en Galicia son fantásticos, tanto nos ámbitos oncolóxicos como ese cribado neonatal, que somos das comunidades autónomas que máis patoloxías criban nos nenos recén nacidos. Estamos traballando pois, en proxectos piloto de cribado de cancro de próstata ou cancro de pulmón, por exemplo, ou ese maravilloso proxecto Xenoma Humano que nos vai permitir adiantarnos a patoloxías que ademais podemos actuar sobre elas. E logo, por suposto, sin olvidar as infraestructuras, estamos facendo pois, aquí ao lado en Pontevedra, pois, traballando intensamente nesa ampliación do Hospital de Montecelo, que vai colocar pois, como un hospital dos referentes, non? Na sanidade pública española, con investimentos importantes. Vais a poñer en marcha un servicio de radioterapia por primeira vez, ou de medicina nuclear, que non había na necesidade, que había que ir a Vigo. Eso vai sin dúbida beneficiar os veciños da comarca. Pero, bueno, todas as melloras que vai ter ese novo hospital, pero non para aí, pois seguimos traballando no Hospital de Ourense, no Hospital de Ferrol, no magnífico hospital que se vai configurar na cidade da Coruña, que necesita tamén un hospital novo. En definitiva, traballando no ámbito hospitalario, traballando na atención primaria. Aquí nesta comarca temos actuacións pendientes, o Centro de Saúde de Meis, o Centro de Saúde de Vila García. Bueno, hai moito traballo nesta zona tamén para seguir traballando con primaria, e o máis importante, os profesionais. Temos un problema importantísimo. Como é que se contempla nos orzamentos para poder ampliar, lóxicamente, o cuadro médico? Bueno, nos, como decía un conselleiro de Sanidade socialista de Extremadura, non é un problema que non se resolve nin con todo o ouro do mundo, non? Temos un problema de falta de profesionais, efectivamente, nomeadamente no ámbito da atención primaria, da especialidade de familia comunitaria, e un problema que ten unha solución, que é formar a máis médicos. Subílanse un número importante deles, médicos que entraron aí 30, 35 anos no sistema, e que agora pois, temos un requerimentos de formación moi específicos, moi bons, moi garantistas, e que temos que ser capaces de adaptar esta situación. Nos levamos, dende o ano 2018, pedindolle ao Ministerio de Sanidade que ten competencias para poder formar a máis médicos, que se dé cuenta do problema. O coñecen, porque eles gestionan a sanidade pública de Ceuta e Melilla, por exemplo, ou os cárceres, e aínda que o están vendo, pois miran para outro lado. O que teñen que facer é, de xeito consensuado, ofrecer máis plazas de formación, poder formar. Nós pedimos 1000 médicos máis cada ano. Cada ano en España formanse 2300 médicos de familia. Creemos que a situación, e así o reflito o informe do Ministerio de Sanidade, que di que faltan 4000 médicos de familia en España, pois temos que durante 4 anos, en vez de formar 2.300, formar 3.300 durante un tempo para correxir todos esos profesionales que fixeron un traballo excelente e que están a facer, moitos deles prolongando a edade de xubilación hasta os 70 anos,
utilizando a xubilación activa que a pediu Galicia e acadou, e, bueno, pues, son maneiras de sustentar a situación, pero o problema é que resolvelo formando a máis. E a solución a temos dende o ano 18 encima da mesa. Que fixo o goberno de Pedro Sánchez? Pois mirar para outro lado, seguramente porque pensa que cando peor lle vai a sanidade pública, mellor lle vai o Partido Socialista. É un problema das comunidades. Efectivamente. Eu confío en que eso cambie en algún momento e que o Ministerio de Sanidade... E como veño o de Muface, madre mía. Bueno, o de Muface eu teño que decir que é un problema... O problema de Muface é un problema estrictamente de xestión do Ministerio de Función Pública. Algúns pretenden meter nun problema sanitario, que o é, pero un problema de xestión do Ministerio de Función Pública. Mire, se eu saco un concurso e me queda deserto, non é un problema de outro ministerio, é un problema meu, que non dotei suficientemente ese contrato. Pois o que teño que facer é dotalo económicamente e volver a licitalo, que por certo que está facendo o Ministerio de Función Pública. Pero en medio desto non pode aparecer unha persona de pura ideoloxía como Ministro de Sanidade e decir que o problema é que teñen que irse á sanidade pública. Mire, como digo, isto é un problema de xestión. Os funcionarios, que son os primeiros que teníamos que pensar neles, queren estar no sistema de Muface, o que queren é que o Ministerio correspondente resolve un problema de xestión. Non hai que ver para outro lado, é un problema estrictamente do Ministerio de Función Pública. A xestión que é tan importante en todos os ámbitos e en todos os campos, non só con dotación económica, que sempre será menor que da desexada, como se xestiona, que problemática ten a xestión da sanidade en Galicia, coa dispersión, coa avellentamento, e donde, bueno, pois, casi todo o mundo ten aproximadamente media hora, ten que ter un hospital comarcal, ou un centro de saúde, ou un ambulatorio. Todo isto, lóxicamente, leva infraestructuras, leva dotacións, leva, non? O sea, aumenta o coste. Bueno, eu creo que dese presuposto que falaba antes de casi 15.000 millóns de euros que temos este ano, pois bastante máis de 5.000 millóns de euros corresponden á sanidade, o 42% do presuposto. Este é un exemplo claro da importancia dos gobernos da Xunta á sanidade, non? É certo que levamos anos elaborando unha rede pois, moi capilar, non? Temos, ti decías ben, nós prácticamente temos o 90% da población ten un hospital de referencia en menos de 30 minutos. Eso é un dato importante, e aquí son fundamentales os hospitales comarcales como o do Salnés, excelente hospital comarcal, pero tamén o do Barco Valdeorras, o de Barbanza, todos os hospitales, esa rede, que ademais, a pesares de todas as críticas que tuvemos, os integramos de maneira moi ben estructurada con hospitales de referencia máis grandes, por exemplo, Salnés co de Pontevedra, facendo o que se chaman áreas sanitarias, de xeito que, por capilaridade, temos especialistas accesibles en todo o territorio. E logo temos tamén unha excelente rede de centros de saúde, temos 400 centros de saúde, somos en proporción a comunidade autónoma que ten máis centros de saúde, porque precisamente a nosa población está moi dispersa. Esa estructura está feita, as plazas as temos dotadas, o que nos falta son, especialmente, como decía, no ámbito de atención primaria, eses médicos, non? Sobre todo cando é subida. Eu creo que a percepción da población xeral é que temos un excelente sistema sanitario no ámbito hospitalario, sin ningún tipo de dúbida. Decía antes, cando alguén ten un problema grave, o que pensa na pública. O que si non está fallando é esa sustitución deses médicos de primaria. Temos un centro de saúde que ten 3 médicos, xubilase un, quedan nos 2, non topamos a nadie que vaya para ese centro, e deses 2, un colle unha baixa, nos queda un. Temos un problema serio. A pesar de todo, teño que decir que a vontade de colaboración de todos os médicos, ese que queda solo ou os dous que quedan, de cubrir con prolongación de xornada, con intersolucións, está sendo excelente, e gracias a eso o problema minórase, pero é certo que temos que ir á solución definitiva. A solución definitiva é ter máis médicos de primaria, eso que levamos tempo pedindo. Se en Galicia tuveramos a día de hoxe 200 médicos de familia máis dos que temos ahora mismo, sería, sin dúbida, a mellor sanidade do mundo. Como non temos 200 médicos, temos que, bueno, pues, apoyarnos moito neses médicos que temos traballando xa con plaza en propiedade. Por certo, se fala a veces da precariedade, a atención primaria ten unha das porcentaxes máis altas de xente con plaza en propiedade, tanto médicos como enfermeiras, como o resto de personal administrativos, técnicos, auxiliares, todo o mundo faz un traballo excelente, pero, bueno, o que digo que nos falta son sustitutos cando algún destes pois se subila ou colle unha baixa, non? Señora Comesaña, facemos un alto no camiño e continuamos en un momentiño? Estupendo. Pois vamos a facer un pouquiño de caixa e escoitamos os consellos comerciais e do man dos patrocinadores volvemos nun instantiño e continuamos co señor Comesaña analizando a situación e a política desta comunidade autónoma e o que nos atoca dentro da nosa área de cobertura.